Este mediodía presentábase en Porto do Son a cuarta edición do Rompetiño Jam 2019, unha das citas máis agardadas do calendario festivaleiro non só da comarca do Barbanza, senón tamén de toda Galicia. A cita será do 5 ao 7 de xullo na esplanada portuaria da localidade. Este fin de semana, do 5, 6 e 7 de xullo, Porto do Son vai se convertir no centro do festival de cultura urbana máis importante que pode existir na Redonda. E para iso vamos a contar cunha serie de infraestructuras enormes na que tanto a organización como o Concello están involucrados ao 100% para que esta cuarta edición, unha nova edición, sexa cada vez máis grande e Porto do Son se convirta no referente da cultura urbana. A organización ten preparado este ano un amplo cartel de actividades do máis variado, con música en directo, exhibicións, obradoiros ou talleres. A finalidade non é outra que converter esta fin de semana a Porto do Son no referente da cultura urbana en Galicia. Este ano preocupámonos moito de mellorar as instalacións, os servizos dentro do propio festival, así como tamén o cuidado do entorno, do recinto. Teremos unha amplia variedade de actividades deportivas relacionadas coa cultura urbana, como todos os anos. Como novedad principal do venres temos skimboard, onde os nenos van a poder surfear en directo ali en Porto do Son. Temos entrenamentos para competis do sábado e a Music Zone, que é o plato fuerte da Music Zone este ano. Temos a máis de 7 artistas durante as 7:30 da tarde hasta as 4 da mañán. Dende o Concello destacaron a importancia deste festival, que co paso dos anos está a adquirir maior protagonismo e importancia. Nos seguiremos apostando polo Rompetiño, non pola cuarta, sino pola quinta, pola sexta, e pedirvos que sigades apostando por Porto do Son. Eu sei que é unha actividade que a organización o podía facer unha gran ciudad, e que sigades apostando por Porto do Son e que sigades crendo en Porto do Son, tamén agradecer. Dende a organización agardan superar as cifras de participantes do pasado ano, que se situou ao redor das 15.000 persoas.